que me alegro de verte, carallo. Sí, Nótese que non fuche actor. Bueno, Tito, aquí estamos. Vamos a ver, o proceso de urbanización en realidad é un fenómeno planetario. No século XIX, a principios do século XIX, se calculaba que o 3% da población mundial vivía en cidades. No ano 2050 se calcula que sobre o 70% da población mundial pode ser urbana. O proceso de urbanización galego é un epifenómeno deste fenómeno planetario e hoxe máis do 70% da población, según parámetros europeos, en Galicia pois, é urbana ou periurbana. Tal vez se presta pouca atención ao feito que nas últimas décadas esa población que no pasado pois, está ocupada no sector agrario, etc., agora vive en estas periferias urbanas. E esta Galicia urbana o é non só do punto de vista do hábitat, sino tamén do punto de vista da cultura, das súas formas de vida, etc. Non? Entón, esta transformación é enorme, pero, sin embargo, sigue habendo unha asociación do ítem Galicia a rural, como se foran términos equivalentes. E isto, naturalmente, perturba moito a autoconcepción que de Galicia teñen os galegos, pero, sobre todo, as posibilidades de futuro que teñen o país. Pois sí, penso que incluso é peor, porque en realidade hai unha autoimaxe rural que en realidade se identifica o rural co agrario, que tampouco son o mesmo, que son dúas cousas distintas, non? E mesmo ás veces co mariñeiro, non? E a pregunta de si somos ou non somos, eu creo que é unha pregunta importante que hai que responder pois, nesa lógica que ti decías, non? De longo prazo, ademais. En números, hoxe non temos nin agricultura. Existe unha agricultura que non está no radar porque é mal chamada de autoconsumo, e logo existe a produción de gando, de leite ou de carne, porcos e monte. Pero non existe unha produción agraria integrada como temos na lembranza. O que a mí sempre me dá un pouco de rabia, digamos, é que identificar Galicia e rural ou Galicia, mundo agrario, pois basicamente o que consiste é en que quede fora do foco de atención o mundo urbano. E é moi difícil entender Galicia se non entende Vigo e as súas élites locais, digamos, os anos 30, 40, Portanete, etc., digamos, a Coruña, anos 70, 80, o lobby coruñés, porque, naturalmente, en todas as sociedades importa moito conocer cales son os seus resortes de poder, que no caso galego, evidentemente, e os seus movimentos sociales son basicamente de carácter urbano. Sí, pero son dos cousas distintas. Unha cosa son os números. É o foco de atención, o punto de atención, que cando un identifica unha cosa ca outra, o outro queda na sombra. Os números indican que isto non é unha sociedade agraria, que isto non é unha sociedade rural, vale? Pero, sin embargo, temos unha identificación fortísima co mundo rural e co mundo agrario, que é socialmente moi potente e históricamente profunda. Identificación generalmente negativa. Depende. Algúns levamos traballando xa 40 anos para que os labregos sexan identificados coa ciencia. Pero eu, repito, insistiría, porque me parece importante acentuar isto. Claro, se tú non consideras que, digamos, pues, que todo o mundo ten na súa casa Netflix e filming e non sei que as súas formas de vida, de consumo cultural, etc., etc., en Galicia son urbanos e realmente moi homoxéneos, digamos, ao noso entorno, se un magnifica de modo desproporcionado o peso e a autoimaxe rural, acaba por non entender nada de Galicia contemporánea. Entón, acaba por non entender que a socioloxía e as mentalidades galegas de hoxe deben ser entendidas a outra luz, e que, por tanto, o cambio social pois, apenas si se merece registro na mentalidade. E isto a mí me parece extremadamente importante. Sí, o que pasa é que, a ver, a túa preocupación é unha preocupación comprensible, pero aquí tamén hai esferas distintas. É dicir, nos anos 80, xente como Camilo Nogueira do nacionalismo xa decía isto, e había un sector do nacionalismo que non decía isto. Suso de Toro escribía unha literatura absolutamente urbana, ou Manolo Rivas, e había outros que non. Quer dizer que aquí hai un conflicto, efectivamente, e doucha razón, pero quero dizer que desde o meu punto de vista
Ese é algo que está interiorizado xa hai moito tempo e que, ademais, a mí o que me interesa é facer compatible unha cousa coa outra. A modernidade co rural, que é o que conseguiron, por exemplo, os británicos, e incluso os franceses. E poñoche un exemplo. Rosalía é Rosalía. E é unha vilega, unha cidadá de Compostela, que fala do rural. Sí, pero Rosalía lea Jaén, Rosalía e Murguía teñen que ver co republicanismo federal, e iso queda, digamos, como fora de marco. Porque as nosas cidades, Antón, as nosas cidades son americanas. A nosa xente aprendeu todo eso a leer o marxismo e o obreirismo e o laicismo e a ser masóns e o anarquismo en Buenos Aires, na Habana, en Nueva York. En todo caso, repito, se un se pon ano 2023, un momento en que o 5%, apenas o 5% da población, vamos, en que o peso do PIB e da población é do 5%, coinciden as dúas cifras en Galicia, e donde, por tanto, o 95% da población pues, traballa no sector servicios, traballa na industria, traballa en outras cousas, e donde as súas, non é que viva en Milladoiro ou en Ferrol, sino que os seus hábitos de vida, as súas formas de vida, as súas formas de consumo cultural, o seu universo mental, etc., responde a ese patrón. Galicia, na súa estrutura económica, no seu marco mental, no seu nivel de cualificación, ten capacidade de producir, e de feito a economía galega é extraordinariamente aberta, produce todo prácticamente por exterior. Non creo que non teñamos conciencia de eso. Eu non creo que non teñamos conciencia, insisto, algúns sectores importantes do país desde os anos 80 de que Galicia é fundamentalmente unha sociedade urbana e moderna. O que parece que aí a historia, a memoria e a conciencia do que somos son tres categorías diferentes que non sempre actúan de acordo cos datos. De feito, a transición hacia unha sociedade urbana estaba moi avanzada no ano 35. É dicir, que un collo os datos de poboación, o que ocurre ata o ano 55, que son moitos anos, 20, é que aumenta a poboación dedicada á agricultura. E despois marcha. E continúa algo que non ocurre en ningún sitio de Europa, que é retomar un proceso migratorio que era o que tiña Bretaña e que non retomamos. E todo eso xenera unha conciencia, xustamente, de ruralidade extendida, de problemas non solucionados, de emigración continuada, pero nos anos 80 eu creo que se produce esa disputa, xa, entre os que creían que Galicia hai que pensala como unha sociedade rural, que sigue sendo rural e non dá chegado, e os que xa pensaban, ou pensábamos, que efectivamente Galicia era unha sociedade fundamentalmente urbana, pero desde moito tempo atrás. Esa re-ruralización a que aludes nas décadas entre 40, 50, sí, e os anos 60, isto, pois, tal vez é o que provoca este clivaxe, esta fisura na conciencia, que fai que, digamos, todo non tanto os datos económicos que son extraordinarios e de cambio social que son extraordinariamente veloces desde os anos 60 e 70, sino que a conciencia inercial isto sigue magnificando o peso dese imaginario. E eu creo que difiro contigo no sentido que eu creo que aínda hoxe, e en todo caso hai moi pouco tempo, isto era un dos grandes consensos do país, é dicir, que máis alá das diferencias políticas entre o Partido Popular, o Partido Socialista, etc., había unha imaxe que, por outro lado, era bastante conformista, no sentido de que todos era unha imaxe que non lle causaba problemas por motivos distintos a ninguna destas distintas esferas. O acceso á vivenda, a verdade é que é un asunto cada vez máis discutido e máis problematizado, non? Pero, bueno, hai problemas de vivenda en Berlín, hai problemas de vivenda en Vigo, non? Pero no caso galego, e que ten moito que ver co caso español, eu creo que hai dous elementos importantes. Un, por mor do franquismo e das súas políticas, mercar vivenda convertiuse nun elemento central, digamos, do que ten que facer todo o mundo para poder asentarse. Non hai vivenda pública, non hai vivenda de aluguer, desapareceu todo ese fenómeno que sí que existiu no pasado. E por outro, eu teño a sensación, e a mellor coincidimos ou non, que se manteñen os trazos da política desenrolista dos anos 60. Non houbo políticas adoptadas por políticos municipais que atenderan ás necesidades dunha forma nova. Mantuvo esa idea de que máis solo,
máis construcción, máis investimento e logo que determinen as hipotecas. E chegamos a unha situación na que o que hai é problemas de verdade. É dicir, os problemas que hai en Santiago coa vivenda, que sempre os houbo, e os que viñamos aquí a estudar xa o sabíamos, pero agora se une a cuestión da turistificación, o cal nos dá en conxunto a idea de unha problemática bastante complexa que ten que ver co turismo, que ten que ver co embellecimento das cidades, algo que se produciu en todas elas, coa xentrificación das cidades tamén ou de determinados sectores, coa creación de áreas suburbanas que non están comunicadas, e ao final todo o que se decidiu nos anos 60 para que todo o mundo mercara unha vivenda e planificar o uso do chan dunha determinada forma ao tolo, é no que estamos aínda, non? Sí, era o secretario xeral de Falange, José Luis Arrese, aquel que dixo aquelo de vamos facer de España un país non de proletarios, sino de propietarios. Ministro de Vivenda. Ministro de Vivenda. Entonces, efectivamente, esta política, digamos, pues, perdurou no tempo. Efectivamente, o modelo económico español está moi baseado no ladrillo, sigue estando, a pesar de todo. Efectivamente, tal vez, os dous fenómenos novos son, por un lado, a turistificación. No caso de Galicia é o 12% do PIB, o que depende do turismo, así que é un fenómeno económico importante e efectivamente estas formas de aluguer que permite a web de Airbnb, etc., pues naturalmente facilita que calquer particular poda colocar o seu apartamento no mercado e naturalmente trastoca moito o mercado da vivenda. Outro aspecto tal vez máis central pois é o feito de que cada vez hai tamén, no caso de Madrid, pero non só, tamén pasa aquí, a vivenda é un ben de especulativo. Pero é un ben especulativo para o señor de Miami que compra en Madrid, para unhas élites que encontran que determinadas cidades e determinados países pois son máis apetecibles, ben porque se convirten en cidades de moda, que é o caso de Madrid, ven por ser sitios máis seguros. E no caso de Galicia, pois naturalmente Galicia na conciencia opera pois para determinadas comunidades como aquel lugar seguro. E por tanto, este fenómeno mencionaba Madrid porque o incremento dos precios en Madrid despois opera en cascada, digamos, sobre o resto do Estado. Pero de todos modos aquí tamén hai unha parte desta transformación de vivenda en ámbito especulativo que ten que ver con capitales foráneos e con moito capital de galegos que invirten pois, nos sitios que se consideran máis seguros, que son naturalmente os centros da cidade que fan que suba. É un fenómeno, por certo, que efectivamente ten raíces, porque dado que Galicia é unha sociedade de inmigrantes, pois Vigo pois, está cheo de venezolanos ou etcétera que compraron vivendas aí no seu momento, non? Co ritmo que vamos, cada galego vai acabar tendo 3 casas. ¿No? Porque claro, vamos abandonando, vas herdando, tes menos fillos, e bueno, eu teño compañeros que teñen 4 e 5. Efectivamente, eu conozco non unha nin dúas, moita xente que o seu plantamento é vamos a deixarlle un piso a cada un dos fillos. Hai algo que ten que ver con a rese, que ten que ver co liberalismo, que ten que ver co dereito de propiedade, que ten que ver co conciencia tamén, que en parte temos galegos, que é a idea de que hai determinado tipo de propiedades, non todas, pero hai determinado tipo de propiedades donde non hai límite. O propietario é o propietario absoluto, privado, perfecto, do Código Napoleónico. E esa ausencia de límite non existe en Suecia, nin existe en Dinamarca. Hai 2 elementos me gustaría apuntar. Un, que na transformación precisamente da propiedade rural, en propiedade non urbana, pero en propiedade con vivenda, radica isto, é dicir, todo propietario dunha finca interpreta que é un pecado contra a propiedade e contra si mismo non poder construir na súa finca. Isto é un elemento fundamental. E despois hai outro aspecto que talvez tamén ten interés. Estamos nun momento en que hai menos presión, a pesar de todo, a burbulla xa pasou. Entón se construye, pero se construye a outro ritmo, de modo máis limitado e moi en determinadas zonas urbanas. Entón sería o momento e a ocasión de coser Santiago con Milladoiro, de coser Santiago con Teo, de coser Vigo co seu entorno, con Redondela, con Porriño, quer dizer, de construir áreas urbanas a ese nivel, ¿no? O Ministerio suele chamar isto zonas urbanas funcionales, isto construir áreas urbanas con máis coherencia. Eu creo que aquí en Galicia hai unha falta do que os ingleses chaman planning, ¿no? Planificar mínimamente, o sea, ver como vai ser o futuro e tomar medidas, pois hai que facer unha estrada, un tranvía,
E, en cambio, seguimos na lógica do desenrolismo, pero cunha palabra permanente, que falamos moitas veces desto, que é ordenación. Vamos a facer estradas como facían os romanos, non? E con praza central e tal. Eso é imposible. Pero, curiosamente, convive unha desfeita permanente que continúa, sobre todo nas áreas periurbanas, coa idea de ordenación e planes de ordenación. En Galicia, en casi ningún pobo, hai un plan de ordenación urbana que responde realmente a... No meu, sí. En Ribadeo, hai no. Houbo, e hai un plan para a zona histórica, un plan para o resto, e costou, traballo costou, e houve épocas nas que non. É dicir, sí que somos quen de facelo usual ben. é que haxa normas. Somos quen de facelo ben. Quer dicir, que aí hai unhas dinámicas que son moi potentes e moi longas no tempo, que revertilas, hai que facelo, eu creo que hai que facelo. Sí, a mí tamén me gustaría chamar a atención sobre algo que pode parecer obvio, pero que tal vez convén dicilo, que en Galicia, entre as autoimaxes equivocadas, está a da pobreza, non? Sabes que estamos completamente de acordo. E realmente aquí, en realidad, hai bastante diñeiro. Diñeiro que non provén de rentas agrarias, ou non só, sino que provén pues, de comerciantes, de pequenos fabricantes, dun entramado de clases sociales bastante sólido que efectivamente pode permitirse comprar como ben de especulativo, é dicir, como unha propiedade a revalorizar un plazo de tempo determinado, pois un piso de €500.000, isto en calquera cidade galega. Hai moito máis diñeiro, por algunha razón preferimos que pareza que non o temos. É a forza digamos, esa capacidade de parecer débiles que teñen algunhas sociedades, sobre todo sociedades campesiñas como a nosa. Sí, eu conozco xente que se comprou yates de €2 millóns, pero que, bueno... Que non o parece. Que non parece. Como ocupamos o territorio, que eu creo que é un asunto moi importante, e temos unha mala conciencia deso. Sabemos que sí, que temos os 50.000 entidades de poboación, a maioría do nomenclator do Estado, da península, todo eso sabemos, lo decímolo, pero, curiosamente, na lógica, digamos, da ocupación do territorio, hai unha ocupación donde é verdade que hai un poboamento disperso, pero nunca reparamos en que o hábitat está concentrado. E, sobre todo, canto máis cara ao sur, porque o hábitat está concentrado en Ourense ou en Pontevedra en función da auga e en función do tipo da topografía. En realidade, ocupamos unha parte moi pequena do territorio galego. Non nos facemos cargo da inmensidade do territorio que temos. A veces, para poñer as cousas en perspectiva, intento explicar que a provincia de Lugo, que é a terceira parte do territorio de Galicia, son 340.000 habitantes, se a memoria non me falla, e entón tú sumas Lugo, sumas a Cornisa Cantabria, a Mariña, que son sobre 80.000 habitantes, Vilalba, Monforte, e ao final, é dicir, as vilas, quen vive no campo? Ninguén. Claro. Santiago realmente é Santiago, pero é Teo, é Ames, é Sigüeiro. Santiago ten estos 200 e pico mil habitantes. Dito de outro modo, na contorna de Santiago hai máis da mitad da población que hai no conxunto da provincia de Lugo, que, repito, é a terceira parte do territorio de Galicia. Solo Ourense cidade ten o 52% da poboación, quero recordar, o 51, o 54, algo. Solo a cidade, claro. O sea, o cal xa é unha cousa impresionante, non? Sí, pero aparte deso, é que no resto do territorio, contra a idea que falamos de despoboamento, non? Hai unha porción enorme do territorio que non estaba habitado, estaba manexado, que é unha cousa diferente. A dificultade para asumir isto que falaba de Santiago, ¿no? Para asumir que Santiago debería ter un planteamento, digamos, de transporte interurbano, como, por certo, algunhas cidades teñen. E como, por certo, e me apetece destacalo, houbo no pasado. Porque a principios do século XX, en Ferrol se fixo o tranvía desde Ferrol hasta o Ponto, que prácticamente en Fene. En Coruña ata Carballo, ata Sada, en Vigo ata Ramallosa. Quer decir que, no desenrolismo dos anos 60, no que se chama Plaza das Travesas, desfixeron os tranvías, cando todo o mundo estaba empezando a recuperar os tranvías, aquí fomos en dirección contraria. O ferry que vemos en Staten Island para ir a Nueva York e ao revés, aquí tamén o tiñemos. É o mismo que de Rianxo a Vila García, que Castelao iba a imprimir os cartéis ali. E botamos todo eso, só queda na Ría de Vigo.
É o único sitio onde queda, por exemplo, Cangas. un transporte marítimo digno de tal nome, non? Que con 7 cidades, 40 vilas, non teñamos unha estructura pensada de transporte de cercanías, razonable, xa non temos nin os autobuses. Eu propuxen esta idea, que é moi simple, e que é trasladar a Galicia o que están facendo no País Vasco, que é un anel ferroviario, isto que una as 7 cidades con unha distancia en tempo non moi superior aos 30 minutos. Eso xa o hai, por certo, de Coruña a Vigo. Falta conexión Ferrol-Coruña, porque realmente o gran hándiga, o gran corte ferroviario entre Ferrol e Coruña, que de superarse, pues, modificaría, digamos, a fasquía, sería un paso cara aquela cidade das Rías que falaba. Esta conexión ferroviaria, isto que é factible, que non é moito máis fácil de construir do que foi o caso no País Vasco, é factible, pero non se plantea no debate público. Por que nunca está no debate público? Por que no debate público está a gratuidade da autoestrada nestes tempos? Sí, pero tamén outra vez volvemos a que en vez unha sociedade que non se reconoce a sí mesma como urbana, que ignora, digamos, que a práctica totalidade da población vive en estas áreas urbanas e que ao mesmo tempo todos sabemos que as cidades son elementos de intercambio, de transportes, de mercadoría, de coñecemento, son os laboratorios da riqueza. Pois, se tú queres, digamos, facer máis competitivo o país, tens que incrementar, digamos, e facer máis atractivo para a población, etc., tens que incrementar os contactos dentro das sete cidades galegas e, naturalmente, coa nosa área natural para establecer unha economía de aglomeración que Portugal, o norte en especial. E tamén outra cousa que me levas a pensar, paciencia e xerarquía. Porque un dos problemas que temos en Galicia é que non temos xerarquía. Xerarquía de infraestructuras. No centro de Inglaterra ou en Suiza sí que hai xerarquías. Ali non as faltan o rural, porque logo temos que ter paciencia. Non podemos chegar a todas partes rapidamente co coche. A un británico, non digamos a un escocés, non se ocurra asfaltar todo o tope da casa, de todas as casas, de todo o rural. O cal nos debe de facer pensar tamén que esa conciencia de atraso que tan mal nos fixo e que se nos creou no franquismo, porque é unha conciencia máis que unha realidade, ten unha inercia na nosa forma de comportarnos e de entender o país que vai sendo hora de rematar. Sí, eso significa, efectivamente, establecer algunhas normas, algunhas prohibicións, pero significa, sobre todo, porque, efectivamente, a conciencia do atraso ten unha vertente como moi acomodaticia, en realidad, significa non podemos porque estamos atrasados. E, entón, en vez de planificar e en vez de ter certa ambición de futuro e ver cales son as condicións para que a sociedade e a economía galega tean dinamismo e enerxía para que podan competir, pois resulta que se queda digamos, cunha versión moi autocomplaciente. Eu diría máis, aquí este o que hai nos vai para recoñecer que podemos competir. Somos a economía que máis exporta, porque temos capacidade para dialogar con Portugal, aínda que non recoñezamos o norte de Portugal ni lingüísticamente, aínda que seña así. Efectivamente, un empresario, alguén que vende e compra, vai ali e faino, como fixemos toda a vida. Pero, sin embargo, facemos todo eso compatible, e ten que ver con algo que xa falamos antes, con esa idea de, bueno, non podemos, porque xa se sabe como somos. Non damos para máis. Inditex, a gran empresa galega, xunto con Citroën, ten 7.000 tendas en todo o mundo. Quero dicir, unha sociedade e unha economía que permiteu e que deu lugar a unha empresa dese calibre que é estudiada en todas as escolas de negocio, como se pode isto combinar coa outra idea tan extendida. Hai como incongruencias. Porque para eso temos un dito. Por un lado xa ves e polo outro que queres que che diga. A verdade é que hai unha idea de algúns historiadores e sociólogos norteamericanos que falan, por non falar de historia, falan dunha cousa que le chaman dependencia e trayectoria, ¿no? Para intentar explicar a diferencia que hai entre cos mismos sistemas políticos, entre países latinoamericanos e eles que son o centro. Pero en realidad esta idea de inercia e trayectoria é moi práctica para intentar entender, por exemplo, como o centralismo borbónico e a radialidade de toda a rede, primeiro de camiños, despois de estradas, despois de ferrocarriles, agora do AVE, concentra nun caso único en Europa, non sei se no mundo, ¿no? que a 600 km do mar, nunha península rodeada por 3 mares e casi 2 océanos,
todo está concentrado nese punto central. E iso xenera distorsións tremendas. 600 kilómetros de mar, 600 e pico metros sobre o nivel de mar e un río, Manzanares, que Que é o que é. E todo eso forma parte dunha inercia que se pode romper. Euskadi rompeuna. O sea, ni centralismo ni farrapos de gaitas. Con a capacidade, digamos, de asumir as súas propias decisións, as súas propias capacidades. E aquí a verdade é que, a pesar de que nós temos unha posición millor que a vasca, porque temos ao lado Portugal, igual que eles teñen Francia, pero porque estamos máis no medio do Atlántico, insisto, non fomos capaces de aproveitar esa posición nosa. No? Estamos no Atlántico, estamos ao norte de Portugal, a nosa capacidade de interrelación con Portugal non hai que demostrala, só hai que aproveitala. hai esta España centralista e podría haber esta España rede. Hai que recordar que históricamente España foi policéntrica. É dicir, que este Madrid macrocefálico realmente é un producto dos últimos 50, 60 anos, desde os anos 60. Madrid, nas últimas décadas, está medrando en modo exponencial e, por así decir, como moi ben decía Pascual Maragall, Madrid se sale. E eso está creando e pode seguir creando pues, conflictos de todo tipo dentro da península. Naturalmente, Galicia, para facer unha economía de aglomeración, ten que facer con Portugal. Por qué? Porque Galicia e Portugal teñen o mesmo patrón de poboamento, é dicir, teñen un interior máis despoboado e a población e o dinamismo concentrado na costa. Isto era verdad antes e sigue sendo especialmente verdad ahora. Eso non quere decir que Galicia non, obviamente Madrid forma parte do seu mercado. Ahora, evidentemente, forma parte do interés de Galicia. Por que non hai o debate? Por que non existe este debate? Ou por que este debate non ocupa, digamos, os grandes medios de comunicación españoles ou madrileños? Na propia Galicia e nos propios órganos de goberno de Galicia non hai iniciativas proactivas importantes. Aí hai unha lógica, que é unha lógica política, administrativa, que xoga contra nós, e contra nós, de feito, xa desde a baixa idade media, que nós estamos, digamos, como un anaco de Portugal sacado, vinculado á construción de toda a monarquía hispana que finalmente é sin Portugal. Entón, todo o noso interés en facer o eixo atlántico é unha ameaza ou un desinterés, porque a ameaza tampouco é, pero si un desinterés porque é outro Estado, efectivamente. En cambio, o eixo mediterráneo, a lógica mediterránea, é a cara fundamental da mirada marítima española e dentro de España, ademais. Entón, eso nos creou sempre unha posición complicada, incluso en términos simbólicos, ¿no? Porque o Estado é moi potente, desde o século XIX e desde antes a monarquía, porque a lógica lingüística tamén introduce un matiz que ás veces xenera desconfianza, non digo rexeitamento, pero sí desconfianza, ¿no? Quero decir que todo eso, a forza do Estado, a lógica histórica e o interés español no Mediterráneo xenerounos unha dificultade que nunca fomos quen de demostrar que podemos superar. Por eso miro para Euskadi, porque Euskadi fixo. A xerarquía, outra vez a palabra xerarquía, é dicir, nas cousas que deben ser consideradas como prioritarias, naturalmente, para encarar cal pode ser o papel da economía mundial e como pode desenvolver a economía de aglomeración con o de Portugal, tamén sería necesario que a Confederación de Empresarios de vez en cando tamén saca un papel en esta mesma dirección. Pero sería necesario que o goberno galego, hoxe Galicia ten institucións de autogoberno, con maior ou menor poder, pero tenas. Ese goberno, naturalmente, tería que identificar, digamos, os eixos de interese que van aparentemente máis alá das particulares visións ideolóxicas de tirios e troianos. E viñame a cabeza que, cando eu fui vicerrector... Hai que recordar que todo isto, a Eurorrexión, foi creada en gran medida a políticas da instancia europea. Nin tan siquiera foi... Xa, pero fíxate que somos unha Eurorrexión somos a Eurorrexión máis impecable, máis modélica da Unión Europea. Non hai ningunha Eurorrexión que teña a mesma lingua, ou variantes da mesma lingua, que pertenza a dous estados, que permita manexar dúas linguas fundamentais, que teña unha relación histórica tan potente e tan permanente, que teña a mesma cultura. Non existe tal cousa. Portugal é o maior investidor estranxeiro en Galicia.
Quer dizer, a loxa, ao non existir fronteiras políticas, a propia loxa económica e social e cultural, a interrelación, en fin, eterna entre os dous ámbitos, pois fai que eso tende a densificarse e aumentar. Ahora, isto se pode facer, os portugueses, cando crean o Sacarneiro é un gran aeroporto, de onde salen avións para todas partes do mundo, a diferencia dos galegos que se quedaron. Por qué? Porque eles tuveron plan, tuveron unha política, e xerarquía. E xerarquía. Había unha xerarquía dunha cidade... E entón, Galicia non tuvo nin plan nin política. Ese é un exemplo palmario, moi evidente, dos máis evidentes dos costes de non ter Pero tamén podemos copiálos como os vascos, porque mira que centralista o Estado portugués. E iso non o fixeron os portugueses. O Sacarneiro fixo Porto. No último ano, no que lembro os datos, tal vez inmediatamente antes da pandemia, 800.000 galegos colleron o avión no Sacarneiro, a todas as direccións. Eu outro día, por certo, anduve buscando para ir a unha parte, e desde Galicia o único vas é Alicante, Barcelona e Madrid, pouco máis, e a Canarias. E Sevilla. Nos é case mellor que collamos o de Porto. Entre eles ti eu, sí, efectivamente, veña, así que vamos para lo. Eu non sei se para Canarias ou para... Eu para Recife. ou para Bruselas.